A declaración do estado de alarma obrigou a aprazar o inicio da reforma da piscina de Lousame que finalmente arrancou esta semana e estará rematada a finais do mes de agosto. A empresa adxudicataria J-Stop Obras e Servizos procedeu xa a demolición do antigo pavimento e do muro perimetral para posibilitar a ampliación da zona de praia. O proxecto inclúe o cambio do sumidoiro do vaso por outro novo con reixa de plástico e a revisión e selado de inxectores do vaso da piscina. Tamén se impermeabilizará o vaso cunha membrana antiesbarante e instalarase un novo pavimento no exterior feito en soleira de formigón armado. Na sala de máquinas está previsto colocar unha nova electrobomba e un novo circuito de tubaxes, válvulas e accesorios precisos para o vaso da instalación. Así mesmo, instalarase unha nova fontanería e dous novos reguladores do pH e do cloro da auga da piscina. Na parte eléctrica colocarase unha rede de distribución interior da sala de máquinas, sustituirase o alumeado da zona de vestiarios e colocarase unha nova instalación de electricidade para o alumeado exterior con luminarias LED. Ademais, deixará unha canalización en tubaxe de PVC para unha posterior instalación de paneis solares. Acometerase tamén o acondicionamento da carpintería e as paredes, ás que se lle aplicarán tratamentos protectores e antihumidades, así como dúas mans de pintura. As obras, orzamentadas en 115.000 euros, están incluídas no plan complementario do Plan Único 2019 da Deputación.